A tradición volve a Gomeán. O 14 de agosto celebrarán a segunda feira do ano un encontro do que se ten constancia desde hai case un século e que permaneceu morto durante anos ata que a Asociación de Veciños o Salgueiriño a recuperou coa axuda da Deputación Provincial. É unha feira que levaba morto en anos, e, bueno, o que pretendemos é un pouquinho dinamizar o que é o noso rural, animar a xente nova, de que no rural hai vida, e, bueno, pois un pouquinho é a idea principal da feira, logo. Durante toda a xornada, os asistentes poderán participar nunha feira viva e chea de actividades, onde poderán coñecer oficios artesanais, ademais de aprender a facer cerámica, lámpadas ou tornear madeira, entre outras moitas cousas. Este tipo de feiras, a súa recuperación implica tamén que a xente máis nova sepa pois, un pouco da historia tamén da nosa tradición como uh, uh, gandeiros e labregos e como non tamén desas actividades artesás tradicionais que eh, se lles dá tamén unha posta en valor e unha demostración pois, de importante que eran pois, eses silleiros, eses canteiros, eses eh, eh, xente que traballaban alá. Ademais da artesanía, a feira contará cunha exposición de animais de razas autóctonas e coches de maquinaria agrícola clásica. Tamén haber a degustación de porco celta e un xantar de confraternidade. Coincide plenamente con unha desas liñas prioritarias que temos tamén dende, dende a Deputación, que é o apoio aos sectores productivos, sobre todo ao sector primario, por ser un dos sectores estratégicos desta, desta provincia. Entre as actividades máis agardadas están a demostración de pastoreo de ovellas con border collie ou a posta ao carro dunha parella de vacas. Actividades tradicionais que sobre todo a xente nova terá a posibilidade de ver por primeira vez.